Gústame os farois cando hai moita néboa, como vagalumes perdense na tebra. Gústame os farois cando anoiteceda. Facer música para nenos en galego non é sinxelo, pero esa foi a idea que tivo Xosé Lois Seixo, o creador do grupo Pirilampo, que aproveitando os seus moitos anos de experiencia como mestre e inspirándose co nacemento da súa netantía, decidiu que pagaba a pena facelo. Atopou un grupo de músicos entusiastas cos que xa gravou 2 CDs, Cancións para Antía e Abracadabras, e cunha finalidade moi clara, que os nenos aprendan divertíndose en galego. A necesidade, sobre todo, deste tipo de música, non? Están co guaca, pero non teñen música onde entendan o significado do que están dicindo. Entón, este tipo de música que sí que entenden e que poden opinar sobre ela, pois lles encanta, claro. A actividade fundamental é que os nenos poidan pasar un rato agradable, que a música que facemos é, sobre todo, que dende nenos se acostumen a falar en galego. A mí me gustan moito os nenos. Entón me gusta moito tocar para eles. Son moi receptivos. A parte dá gusto cando vas tocar aos concertos, que xa saben as cancións, me pasa no bárbaro. Bueno, Xosé Lois tamén axuda moito a que anima moito os rapaces. Eu recordo cando era cativo e cantábamos na escola ou íbamos de excursión, verdad? Iso sempre deixaba despois, non? En min, deixoume, non? Uns pousos aí, uns recordos moi entrañables, non? Entón nos queremos un pouco tamén ir por aí, non? Que se recupere esa tradición, eso de cantar xuntos. A maiores xa do valor pedagóxico didáctico que poden ter os temas para o seu uso nas aulas, non? Hai que ir a pirilampear, é unha das cousas que hai que poñer nas listas estas de cousas por facer, conducir un Ferrari, vir a un concerto de Pirilampo porque vos vades divertir. E no que, sobre todo, se vides con nenos, porque os nenos se cadra non poden coller o coche e traelo, tedes que traelos. Vamos agradecer eternamente levádalos a pirilampear con nós. Imos a cantar unha canción ao semáforo, que é moi importante, porque nos fai unha función moi boa. Gracias a él podemos cruzar polas rúas cando hai tanto tráfico, que senón teríamos bastantes problemas. O semáforo, que o conocedes moi ben. Autoridade ten este señor, goberna a cidade con berros de cor. Con berros de cor, con berros de cor. Tanta autoridade ten este señor. Verde pasa, pódese, vermello non. Nunca perde o ritmo, nunca perde o son. Verde pasa, pódese, vermello non. Nunca perde o ritmo, nunca perde o son. Ringueiras de coches, filas de peóns, mirándolle os ollos con moita atención. Con moita atención, con moita atención. Ringleiras de coches, filas de peóns. Verde pasa, pódese, vermello non. Nunca perde o ritmo, nunca perde o son. Verde pasa, pódese, vermello non. Nunca perde o ritmo, nunca perde o son. A ver esas palmas, vamos ali. Hai que animar o semáforo. Sentese importante, é moi superior, máis un reloxo ten por corazón. Cando nace a miña netantía, eu estou na escola e boto en falta toda unha serie de materiais de música que teña, aparte deso, outro tipo de utilidade, non? Que sirva como elemento motivador para dar moitas áreas. E prácticamente non había nada. Pois entón ocorreuseme empezar a facer cancións, facer melodías, facer letras, como que ela trouxo a chave que abriu a villa onde estaban esas cancións. Entón,
Unha vez aberta a billa, empezaron a sair. Pois saleu o primeiro CD, Cancións para Antía, que se titulou así porque realmente foi o motivo, foi o motivo de que se fixera. E tivo a sorte de que tanto a Asociación Sociopedagóxica Galega, que o editou, como os músicos profesionais que participaron, se ilusionaran rapidamente co seu proxecto, no que quedaron plasmadas 17 preciosas cancións infantís. Decidín de forma clara que quedara ben marcado no que era a música tradicional, interesábame moitísimo iso tamén. Quería que os nenos lle deran valor á nosa música tradicional, eles que están continuamente bombardeados por, sabes, por cantidade de músicas que non son precisamente as nosas, con esa idea, xa digo, a música como elemento motivador e a partir de aí facer toda unha serie de letras que permitan pois estudar outras materias. Logo que color quería? Pois non teño máis azuis. Os desexos de Xosé Lois víronse cumpridos. Os nenos aprenden con ritmo, con xogos corporais e con actividades que espertan todos os sentidos e pásano de maravilla. Isto é o que sucede neste e noutros moitos colexios desde que descubriron este recurso tan motivador. Como era? Teño dos pernas, teño dos brazos, eles arriba, elas abaixo. Teño dos pernas, teño dos brazos, eles arriba, elas abaixo. Teño dos mãos, teño dos pés. Un dos contidos importantes en educación infantil é o coñecemento do corpo. As cancións son interesantes por eso, porque traballan contidos que traballamos no cole e, ademais, son moi motivadoras. Falan moito de animais, que aos rapaces les gustan moitísimo. Mirade, todas as cousas que viñan na canción teñen as Pepa e Pepe. Que teñen? Que me conta que teñen? Cantos? 2. Dos discos de Pirilampo saen ao mesmo tempo unidades didácticas que moitos mestres empregan encantados nas súas aulas. A partir de cantigas que falan do corpo, das árbores, do carrizo ou do tractor, poden desenvolverse cos pequenos moitas tarefas que os achegan ao descubrimento do mundo que nos rodea e resulta unha proposta divertida coa que os nenos aprenden xogando. Sobre todo, pois eso, bailar a canción. É unha canción que xa coñecíamos, que xa vedes que a bailaron ben porque a bailamos moitas veces. E despois nos sentamos para reflexionar sobre o que bailamos. Montamos os puzzles coas partes do corpo e agora chega o último, que é sempre o traballo de mesa. As cancións de Xosé Lois teñen dúas cousas importantes. Ele é un avó e se nota, non sei, na tenrura, coa que canta e tal, entón notase moito. E despois, ele é maestro e ten oficio e sabe dos intereses dos nenos, das cousas que traballamos nas clases, e entón esas cancións sirven moi ben para aplicar na clase por eso. Coñezo o meu corpo, coñezo o contorno polo que me rodea, no que vivo, e sitúeme no país no que vivo. Ese sería un pouco o esquema, non? A estrutura de Cancións para Antía. Por lo tanto, é casi, podemos dicir, para min, polo menos, é un canto á natureza. A natureza do país no que vivimos. Un canto ao país, un canto a Galicia. Non só pola lingua, sino por todo o tema que trata, non? Ahora imos a dedicar unha canción ao galo. O galo que polas mañás... O galo kikiriki, claro que sí. Entón eu digo, canto o galo kikiriki, a galiña cacaraca. E volvemos outra vez a repetir. En esa parte podedes cantar vos, vale? Canto galo kikiriki, a galiña cacaraca. Todos. Canto galo kikiriki, a galiña cacaraca. Os pitiños fan pío pío e o pato fai cuá cuá cuá. A ver todos. Os pitiños fan pío pío e o pato fai cuá cuá cuá. O can ladra guau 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 e o gato fai miau miau miau. Vamos. O can ladra guau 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 e o gato fai miau miau miau. O canciño e mailo gato saltan collidos da man. O canciño e mailo gato saltan collidos da man. A ver esas palmas, vamos.
forte, que se escoite. A vaca fai mu mu mu, a ovella bebe bebe, vamos. A vaca fai mu mu mu, a ovella bebe bebe. A ovella e mai la vaca bailan na punta do pé. A ovella e mai la vaca bailan na punta do pé. Ki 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 ki, ka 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 ka, mu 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 be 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 be, pio pio qua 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 qua, ki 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 ki, ka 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 ka, mu mu be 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 be, pio pio qua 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 qua. A ver, palmas, a montón aí, a tope, palmas. Parte do meu tempo dedico aquí, na Asociación de Veciños Atochas Monte Alto, unha asociación moi antigua, moi coñecida aquí dentro do que é o barrio de Monte Alto. Eu penso que o máis adecuado é este. Dedicámonos ao normal dunha asociación de veciños, que é traballo reivindicativo no barrio, de todas as melloras de todo tipo. E despois tamén facemos actividade de tipo cultural, pois actividades con nenos, contacontos, organizamos as festas do barrio. Temos aquí conmigo dous compañeiros, José Ucha, que é o presidente, e Tere Alonso, que é vocal. Eu fago de tesoureiro, son o que controla a pasta, que non é moita, pero, bueno, tratamos de usar o mellor posible. E, bueno, polo que me dixeron a min, é un... Xosé Lois adica parte do seu tempo a mellorar o seu barrio e outra gran parte do seu tempo, como bo avó moderno que é, o adica ao cuidado da súa querida neta Antía, pero non só as atencións básicas de darlle a merenda, xogar con ela ou recollela no cole. Temos vido moitas veces desde era que pequeniña para escoitar, sobre todo, o canto de... escoitades, non? O canto de moitos paxaros. Aquí hai bastantes, hai distintos tipos. Temos o verderolo, pimpín, hai rula turca, hai moito, lóxicamente, moitos pardais, hai pegas, hai a rula daqui, hai ferreiriños, hai moito paxaro, non? Entón, depois que recheviña con ela, e gustaballe moito escoitar o canto das aves. E sempre quedábase moi atenta e decíame, cantan, avó, e tal. E vimos moitas veces, e logo observar as plantas, gustalle moito, ten moitísima curiosidade, entón eu aproveito esa curiosidade para andar por aquí con ela e que aprenda así unha serie de cousas e que polo menos saiba un poquinho distinguir a natureza que a rodea, non? Aquí no parque, non? Vente, pequeniña. Estamos observando un acibro, que o acibro é unha planta que afectalle moitísimo un insecto que se chama cochinilla, non? Logo empeza a botar por encima como unha capa negra que é un fungo que lle chaman negrillo e claro, co paso do tempo o árbore deixa de respirar e morre, non? Que pasa con esta planta para reproducirse? Que ten que vir un paxariño, comelo, cagalo. Pero comer que? La semillita. Claro. E roxa. Eso é. Que os paxeros comen. E dentro vai unha boliña branca que eles son a que cagan e de aí sae o acibro. Claro. Este é o espírito de Abracadabras, o segundo disco de Pirilampo, aproveitar o entorno da cidade para aprender as cousas que están aí e nin conta nos damos. E así hai cancións nas que se fala do semáforo, do colexio, da casa, e para isto puxolle música ao poemario infantil Abracadabras de Marica Campo, achegando a poesía aos nenos e unindo a maxia da palabra coa maxia da música. Na miña infancia xogábamos moito o corro e é curioso que o que quedaba das cancións que repetíamos xogando non era a letra, que moitas veces deformábamos, senón a música. Por exemplo, Pase misí, pase misá, en realidade era Pase mesí, pase madán, co que quedaban os rapaces pois coa música. Eu entendo a poesía, sobre todo a infantil, como algo que debe ter moito ritmo, porque penso que a poesía se afastou da xente cando deixou de ser unha linguaxe do corpo. E pareceme moi interesante que
que os rapaces asocien a lingua galega tamén o divertimento e as cancións. Entón, hai unha sección que é a cidade, outra que é o meu zoo, que é un zoo de animales que viven en liberdade todos. E logo, pois, cousas varias, como poden ser os meus tesouros, que son os talismans dos nenos, ou cosmonautas. A señora Lúa é moi fachendosa, se non ten espello, mírase nas pozas, mírase nas pozas, mírase nas pozas. A señora Lúa é moi fachendosa. Ai, señora Lúa de cara redonda, sempre camiñando na noite de troula. Ai, señora Lúa de cara redonda, sempre camiñando na noite de troula. A señora Lúa nunca sente medo e medra co frío no mes de xaneiro, no mes de xaneiro, no mes de xaneiro. A señora Lúa nunca sente medo. Ai, señora Lúa de cara redonda, sempre camiñando na noite de troula. Ai, señora Lúa de cara redonda, sempre camiñando na noite de troula. É un disco bonitísimo, bonitísimo. É un gran compositor, tan afectuoso que as súas cancións transmiten ese afecto e ese grande amor pola lingua que el ten. Está moi ben porque aos nenos uselle moitísimo, e máis cando van a cantar con xeixo, tal, síntese moi orgullosos. A propósito deste libro, os nenos entusiasmanse con este tipo de poemas e de cancións. Entón, falta que se publiciten, que teñan presenza. E, ademais, buscar a felicidade nas palabras dos poetas é moi barato. Soñar con un mundo mellor, soñar con utopías que en contra do que moitos din seguen vixentes, e ser máis felices, que ao fin e ao cabo é do que se trata. Queredes o esquío? Sí! Bueno, pois tocamos o esquío. Vive nun carballo, vai de pola en pola, recolle bugallos, xoga mariola. Vive nun carballo, vai de pola en pola, recolle bugallos, xoga mariola. Visita un veciño que hai nun castiñeiro, porque vai velliño e anda algo tristeiro. Anda algo tristeiro, anda algo tristeiro. Visita un veciño que hai nun castiñeiro. Atentos, atentos agora. Vive nun carballo, vai de pola en pola, recolle bugallos, xoga mariola. Vive nun carballo, vai de pola en pola, recolle bugallos, xoga mariola. A noiva do esquío vive nunha braira, dalle la velas, elevalle landras, elevalle landras, elevalle landras. A noiva do esquío vive nunha braira. Atención ás palmas. Pirilampo, para quen non o saiba, é o vagalume en portugués. Ocorreusenos ese nome, a min gostame moito porque ten moita simboloxía. A mí trae moitos recordos de pequeno. Sabes, cando ibas polo monte de noite, polo campo de noite con meu pai, eses vermiños que alumeaban tiñan certo misterio, non? Este é o misterio de Pirilampo, a unión destes músicos que nos ensaios están volcados ao 100%, como noutros grupos nos que tocan, pero que sae de aquí vai dirixido a un público distinto. É moi difícil aos nenos así pequenos terlos concentrados, ¿no? Porque cando levo a nena a unha obra de teatro, un concerto e tal, sí, ao principio están pendentes, pero logo que en xogar estos temas gustanlles, ¿no? Porque están aí toda a actuación facendo palmas,
tarareando e tal. En público difícil, ¿no? Pero por outro lado é moi divertido. A crítica e a alegría, o disgusto o la armonía que te la transmite el niño o neno, creo que a parte máis bonita, porque cando acaba un concerto, se acercan e ai, que máis me gustou tal canción, se o neno enganchese, se o neno responde ai, mamá, mira que tema máis bonito, a ver como é a letra, a ver, axúdame a progresar máis. Sí. A crítica do neno é a mellor que pode, porque o neno non mente. Moito máis exixente. Se non lles gusta, dan a media volta e marchan. O feito de que a música sexa para nenos non quere dicir que se descoide a calidade da mesma, e a proba disto é que os integrantes deste proxecto son músicos profesionais de procedencias ben distintas. Este grupo pois apórtame moitas cousas, porque aparte de ser profesora de flauta nunha escola de música aquí en Cambre, ademais estou estudando o grau en educación primaria, entón teño unha vocación de maestra xa de fai moito tempo. Entón todo isto que sea adicado aos nenos, pois interésame moitísimo. Estamos acostumbrados os músicos, a tocar por la noite, nun bar ou unha festa que acabas ás 4 da mañán, tal, que está ben, a mí ese mundo tamén me gusta, pero é un mundo novo, o sea, de ir a tocar pola mañán, un domingo, tal, é unha cosa máis tranquila. Acostumado a facer música de cámara, música solista, outro tipo de cousas. Chegar a isto é un proxecto moi divertido e moi gratificante. Nos outros concertos estás máis serio, máis... Ainda que estás disfrutando do que faz porque te gusta e tal, pero nestos ainda disfrutas moito máis. Eu bailo moitísimo nos concertos. Os concertos son... Digamos que xa o primeiro, cando estás situado, empezan a chegar os nenos. Despois, cando fai a presentación Xosé Lois, comeza un balbordo tremendo e a verdade é que xa te carga a ti mesmo tamén para... desa licia para poder tocar, non? E, bueno, xa cando despois empezan a cantar o propio tema, pois, maravilloso, a verdade. Eu creo que fundamentalmente hai que levar os nenos aos concertos de Pirilampo porque tampouco hai tantos grupos que fagan este tipo de música. Gústame os farois cando hai moita néboa, como vagalumes pérdense na tebra. Gústame os farois cando anoitecedo semean dicir non teñades medo. Gústame os farois cando anoitecedo semean dicir non teñades medo. A ver, esas palmas. Gústame os farois nas noites de lúa, andan a porfía de que máis aluma. Gústame os farois cando anoitecedo semean dicir non teñades medo. A ver todos agora. Gústame os farois cando anoitecedo semean dicir non teñades medo. Vamos. Gústame os farois cando hai moita néboa, como vagalumes pérdense na tebra. Gústame os farois cando anoitecedo semean dicir non teñades medo. Gústame os farois cando anoitecedo semean dicir non teñades medo. Gústame os farois nas noites de lúa, andan a porfía de que máis aluma. É unha cidade de barrios, a Coruña, sabes? Barrios moi definidos, así como mellor outras cidades máis grandes, máis como cosmopolitas, se perdeu iso, non?
Aquí na Coruña non, aquí hai barrios moi marcados, o Gaiteira, o Burubú, Monte Alto, onde vivo eu, non? Eu boto en falta que no desenvolvemento urbanístico último que fixeron nos barrios non se deixaran espacios abertos, como campas, non? Onde poder os veciños xuntarnos con máis frecuencia, facer diferentes actividades así populares, non? Que tan importantes son para crear comunión, crear comunidade, crear, sabes, relación social. Un dos intereses fundamentais de Xosé Lois en facer música para nenos en galego é que os pequenos hoxe en día empregan o noso idioma máis nas aulas e cos seus mestres que no patio do colexio ou en momentos de ocio con outros cativos. De aí o interese de que os nenos tamén se divirtan en galego. Os meus fillos viven en galego, pero falan en castelán as dúas. A influencia social é tal que elas senten como extraño que nos falemos galego. Non sei, gustan os dous idiomas. O que pasa é que os nenos da miña clase, os do parque, falan castelán. A nai fala en galego, eu falo en castelán, entonces o compagino con toda a naturalidade. Os escoito todos os días na casa. Aprendes las canciones y luego aprendes a hablar. Pero eso de una manera simpática, de una manera, pues eso, fácil, de fácil acceso, sin ningún tipo de presión ni de obligación a falar o galego. Eu sei que eles, cando queiran, van a tomar a súa decisión, porque agora falar galego incluso ven sendo unha decisión. Por exemplo, unha das cousas que se nota dunha forma moi clara é os pais fala maioritariamente en galego cos avós, pero cos fillos xa disminuye a porcentaxe. Nos, como avós, temos que axudar en esta tarefa. Para min, quizáis, de todas as que me toca facer, hoxe por hoxe, a máis importante. Transmisora da lingua. Me costa tanto que falen galego, eu falo moito, e si me apetece moitísimo pois que canten en galego. Pareceme un traballo estupendo que está facendo cos nenos, porque además é un traballo. Un carballo, valle cola en cola, recolle bugallos, xoga maiola. Que ben, estes nenos cantan moi ben. Precioso e emocionante, non? Moi así, moi efectivo, moi... Bueno, como facemos aquí, como me gusta a min facer. Ver que os nenos, non ves, como estaban involucrados, non? Como que querían máis, querían que lles gusta, vamos, que demostra que se lles facilita ese tipo de cousas, eles entran. O idioma é algo espontáneo e así ten que ser. Entón, cantando é unha vía magnífica. Run, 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 vai o tractor, run, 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 co seu motor, run, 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 contento vai quen o conduce a miña nai. Vai pola pista, vai pola estrada, chegar a casa nunha patada. Xa veñen todos facer o silo, pronto se xuntan moitos veciños. A ver esas palmas, a ver. Vai o tractor, run, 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 co seu motor, run, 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 contento vai que no conduce a miña nai. Baixa un tractor e sobe outro, o silo hai que premelo moito. Xa van pra casa todos moi cansos, o sol deitouse, xa está agochado. Vai o tractor, run, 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 co seu motor, run, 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 contento vai que no conduce a miña nai. Run, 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 run. A ver esas palmas todos, vamos.
cousa así está clara con este fenómeno musical, que os verdadeiros protagonistas están encantados e os pais case máis ca eles. Ademais dos concertos que Pirilampo ofrece en distintos lugares, tamén hai que falar dos obradoiros, que son nin máis nin menos que un complemento ao traballo nas aulas. Os mestres preparan as unidades didácticas cos exercicios correspondentes e despois Pirilampo coas súas cancións consiguen que a experiencia quede na memoria dos pequenos. Aquí a literatura e a música danse a man rumbo á imaginación dos cativos, xogando a descubrir a natureza e todo o que temos de preto. Estes obradoiros son na hora das clases, polo tanto, pirilampeando, os nenos lembrarán o que aprenderon para sempre, axudados polo cariño destes momentos tan especiais. Poemas son abracadabras para que soñedes coas miñas palabras. Sobre todo que estamos moi contentos é que a resposta das nenas e os nenos é unha gozada, para min, polo menos, e creo que para todos, verdad, é eso de entrar a un salón grande, non, e que onde hai 150 nenas e nenos, non, que desde que entras hasta que sae están coreando esas cancións, cantando contigo, tocando palmas, bailando. Eso é, bueno, para min, polo menos, é o máximo que me pode pasar. E iso é Pirilampo. A ilusión con que te reciben en cada colexio, en cada centro, ¿no? Tanto os profesores como os nenos. O sea, ves eso, esa necesidade deste tipo de música en todos os sentidos. Ti chegas, están esperando, tenche todo preparado xa. Os nenos, bueno, están... Despois saes saludando así a todos os nenos que te miran con... ¡Buah! Entonces eso é impresionante. Disfrutas deles, vendos, bueno, sorrir, cantar, bailar, a enerxía positiva que eso nos transmite a nós. É o máis gratificante que eu creo que nos levamos nós, non? É que se recupere a tradición de cantar. E sobre todo eso, convidamos as nais e os pais que canten con eles. Que canten con eles, que canten nas casas, que canten. O bambán e arrandea, boa tanto que marea, arrandea e o bambán, sobe o ceo, volve o chan. O bambán e arrandea, boa tanto que marea, arrandea e o bambán, sobe o ceo, volve o chan. Arrandeo de arrandeo, vai por quendas meu irmán, dalle medo ir tan alto, dime para xa. Arrandeo de arrandeo, vai por quendas meu irmán, dalle medo ir tan alto, dime para xa. O bambán e arrandea, boa tanto que marea, arrandea e o bambán, sobe o ceo, volve o chan. Cando me metín a estudiar magisterio, pois estaba moi convencido de que me gustaba, vamos. E, de feito, o que fago agora, as cancións destinadas para nenas e nenos, é unha proba diso. Eu encontro-me ben con eles. É dicir, onde estea o mundo infantil, eu estou contento. Non sei se haberá tamén algo de infantil nos min, non? Eles están aí, sinceramente, para divertirse co grupo, e iso é fantástico. Somos un grupo de compañeros que se xuntan para facer música tradicional xunto con unhas boas poesías. A idea era música tradicional, en galego, para nenos, eso non hai, non? Entonces, como estoy así metido un pouco nese mundo dos nenos, pues encantoume, non? Os avós disfrutan lembrando tempos pasados e escoitando estas cancións e os nenos, evidentemente, son a maxia das familias. Con todo o que estamos a facer, eu estou, bueno, contentísimo. Creo que estamos todos, non? Formamos un grupo de amigos, donde sobre todo o que nos interesa, pois eso, a alegría, a participación, o colectivo, sabes, ser todos, colaborar todos, e estamos todos contentísimos, la verdad, co resultado que está tendo, contentísimos. O bambán e arrandea, boa tanto que marea, arrandea e o bambán, sobe o ceo, volve o chan. A ver esas palmas, vamos todos. Quería ir no vento que me quereran currar, ata as nubes ou máis lonxe na arrandea no bambán. Eu quería ir no vento que me quereran currar, ata as nubes ou máis lonxe na arrandea no bambán. Todos, bambán e arrandea, boa tanto que marea, arrandea e o bambán, sobe o ceo, volve o chan. O bambán tanto que marea, arrandea e o
Moi ben, que ben o fixeron, E ese forte aplauso e ese agradecemento ao programa a Lala. E a ver se isto todo vai servindo para que todas e todos nós, e vos sobre todo desde pequeniños, aprendades a querer e amar a música deste país, a música galega. Moitas gracias e un forte aplauso.